Pois aquí estamos diante do Barriga Verde, que me acorda cando era pequeno que viñan polo meu barrio, ali por Santa Marta, en Santiago, e chegaban cun un carromato de lona e con 2, 3 cans ataos destes pequeniños. Chegaba a familia toda, non? Entón, tan pronto chegaban ali, nós éramos pequenos e xa a correr. Viñan co carro e nós todos a correr detrás do carro. Chegaban ali, montaban o carro, montaban o escenario e nós xa botábamos todo o día ali, falábamos con eles como se foran do barrio. Pois tiñan aquelas horiñas da función e cando chegaba a hora da función, pois xa salían os maiores, nosos pais, aboas e tal, e viña cada un ca súa banqueta, íbanse colocando alrededor, e me acordo que actuaba toda a familia, tiñan unha moza xa daquela moi guapa que cantaba cun vestido moi bonito, parecía unha artista xa. E me acordo de un deles que era máis maior que tiraban un alambre e andaba polo alambre como se fora no circo. Depois, máis tarde, veu o Circo Prici e todo eso, pero o miño este do Barriga Verde andaba mellor no alambre co do circo. E facía que caía así, pero nunca caeu, eu nunca o vin caer. E nada, nos ali actuaba toda a familia, non me acordo se tiñan o da cabra, pero hasta creo que viñan ca cabra tamén. E facían a súa función, actuaba toda a familia, e pois cando acababa, pasaban a jorra e recollíamos, cada un ca banqueta pa súa casa. E era así, e cada un botaba o que podía, pero, bueno, non había moito. Era un barrio moi pobre, moi daquela, pa soltar unhas perriñas, daquela ainda había perras, patacóns, 2 reais, e, bueno, unha perra daba, non sei, pa uns caramelos daqueles de nata, e soltar unha perriña custaba moito. E nada máis, era así un pouco as vivencias, porque viñan todos os anos.